O Verín acadou a primeira victoria da Liga como local. O Bergantiños caeu no Argid nun partido aberto con moitas alternativas, e no que se adiantou o equipo de Tonino grazas a un lanzamento de falta de Denis desde fora da área. Apenas restaban 2 minutos para fin do primeiro tempo. Sen embargo, o equipo de Carballo non lle perdeu a cara ao partido. Un duro lanzamento de Iván Amor atopou resposta no gardarredes Jorge, pero o rexeite quedou franco a pés de Josiño, que só tivo que empurrar para establecer o empate. A defensa verinense non estivo feliz. Só 3 minutos máis tarde foi novamente Josiño o que marcaría o segundo gol para o conxunto visitante. Un lanzamento en parábola, prácticamente desde a frontal da área, que resultou imposible para o gardarredes do equipo verinense que precisamente debutaba nesta xornada. Obsérvase na repetición da xogada a espectacularidade do remate do goleador do equipo de Carballo. Outra vez, un rival remontaba o marcador favorable para os verinenses, pero os de Tonino buscaron o empate. Atumpárono logo deste penalti que asubiu o vigués Rubén Domínguez pola caída de Mauri dentro da área. Rochela, o xogador que cometeu a máxima pena, foi ademais expulsado. Foi Oliveira o que transformou o máximo castigo, establecendo o que sería resultado de empate a 2 goles. O Verín atopou folgos aínda para remontar o marcador final. Foi despois dun lanzamento dende a lateral cando unha pelota que quedou morta era pequena aproveitou unha pisto para establecer o resultado definitivo. Os xogadores ourensáns celebraron especialmente o triunfo, unha victoria que pode marcar un punto de inflexión na traxectoria do Cabeiro da terceira división.